We interrupt this program for an important bulletin. 13 de fevereiro é o Dia Mundial do Rádio. Juntos com a Unesco, celebramos o rádio e como ele molda nossas vidas. Samba mambo. Bo día a todos os ointes de Ponte nas Ondas. Dende Radio Tui, un saúdo do alumnado do CEP Carlos Casares de Alxem, de Salvaterra de Miño. Nos micrófonos, Iker, Celia, Adrián, Jorge, Gema, Brais, Hugo, Nicolás e Eulúa. Celebrando o Día Mundial da Radio, co programa O Diálogo, a Tolerancia e a Paz, tema establecido este ano pola Unesco. Ao longo do programa falaremos de situacións da vida cotiá nas que non se vive nunha situación de paz. Repasaremos conflictos bélicos que actualmente están presentes nalgúns países. Das reivindicacións das mulleres para defender os seus dereitos. E remataremos co tema da violencia no deporte, concretamente no fútbol. E damos paso xa ao primeiro tema. A danza da esperanza, danza capaz de sementar paz. Hombro con hombro pode ser todo, hombro con hombro pode ser todo. Hey, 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 hey! Son moitas as situacións da vida cotiá nas que non hai paz. Violencia de xénero, violencia machista. Diferenzas entre homes e mulleres, en salarios, en dereitos. Maltrato infantil. Cando non se cumpren os dereitos básicos de respecto, falta de escoita e violencia física ou psíquica cara aos máis vulnerables, como as mulleres, os nenos e nenas. Cando non podes moverte ou expresarte con liberdade. Cando hai pelexas nas rúas ou situacións de acoso. Cando tratamos mal aos que nos rodean. Nas familias, cando non se vive en armonía e hai discusións, violencias e malos tratos. Cando se agrede física ou verbalmente. Cando non se respectan as persoas nos traballos. Cando falta empatía. Imagine there's no heaven. See as if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people. Pero tampouco podemos esquecer que hai países que viven conflitos bélicos. A guerra de Siria, o conflicto de Yemen, a guerra de Afganistán e a da República Democrática do Congo. Os conflictos armados producen milleiros de persoas desprazadas e exiliadas. Segundo os datos de ACNUR, existen no mundo aproximadamente 65 millóns de persoas que están forzadas a desplazarse do seu lugar de orixe e moi poucos países dispostos a acoller a estas persoas. Os países europeos blindan as súas fronteiras e non permiten a entrada de refuxiados. E o Mediterráneo é un cemiterio para miles de persoas. Migrar é un dereito humano. Ningún ser humano é ilegal. Es necesario revivir para poder saborear. Encajo
Recojo las ideas, reflexión para mejorar. Antes de un gran impulso doy un paso pequeñito para atrás. Todo lo que no atendí vuelve siempre a resurgir. Pero sonreímos, vaya si vivimos todo lo que aprendimos. No le dedicaré más tiempo, pues el mundo está lleno de mujeres y hombres buenos. Así que le canto a los coherentes, a los humildes que buscan la paz, a los seres sensibles que cuidan de otros seres y saben amar, a todos los que luchan por nuestros derechos, miran a todo hombre igual, a quienes no me juzguen y quien esté dispuesto a compartir. Pero, por que se producen as situacións de conflito que acabamos de escoitar? Pois por falta de diálogo e tolerancia. Hai moitas situacións nas que non somos tolerantes, en temas relacionados coa política, coa religión, coa cultura. Estou entendendo que ás persoas nos gusta ser tolerantes. Sí, gustamos respetar as ideas e as creencias dos que non pensan igual que a nós. Moitas persoas son atacadas por pensar de maneira diferente á maioría. Xa entendo, pensamos que somos moi tolerantes, pero... Gustamos ser tolerantes ante as diferencias condicións sexuais. Gústanos ser tolerante porque pensamos que as nosas crenzas son as normais, as mellores. Cando nun mesmo país o tratamento non é o mesmo para todas as persoas. Falta diálogo e tolerancia, cando as persoas van ao cárcere só por expresar as súas opinións pacíficas nas redes sociais, como acontece en algúns países. 10 anos de cárcere para Ein Mansor, nos Emiratos Árabes. Cando por defender os dereitos humanos se sofre o acoso constantes das autoridades, como Nawal Ben Aisha, na rexión do Rif, en Marrocos. Saiamos desta dubidosa tolerancia que nos fai tolerar o intolerable, a miseria, a fame e o sufrimento de millóns de seres humanos. Federico Mayor Zaragoza. Valientes, libres, diversas, somos manada feminista, hacia la huelga. Valientes, libres, diversas, somos manada feminista y esta es nuestra huelga. Para poder falar de paz, necesitamos que todos os seres humanos teñamos os mesmos dereitos. Por iso, o 15 de xaneiro, as mulleres saíron de novo á rúa para loitar contra a discriminación. Para evitar que se derogue a lei contra a violencia de xénero, para que os gobernos non retrocedan os dereitos que tanto custou conseguir. As mulleres saíron á rúa para reivindicar igualdade, para ser libres, para que poidamos sair sen medo de que nos poidan atacar. Porque as mulleres sofren violencia, só polo feito de ser mulleres. Porque necesitamos unha lei que nos protexa, porque as leis contra a violencia de xénero axudan a visibilizar un tipo de violencia que pasou moitos anos oculta, porque a violencia de xénero afecta a metade da poboación mundial. Tiñamos dúas opcións, estar caladas e morrer ou falar e morrer, e decidimos falar, Malala. E pasamos ao último tema do programa, a violencia no deporte. Na clase fixemos un pequeno debate sobre as situacións de violencia e claro, saiu o fútbol. Onde desgraciadamente cada fin de semana é noticia que houbo pelexas ou insultos. O que imos escoitar a continuación son algunhas das opinións das nosas mestras e familias. Paréceme moi mal a violencia no deporte, porque ten que ser algo para que os nenos e nenas se divirtan.
Os pais deberían ser meros espectadores e non implicarse tanto. Que se insulten e pelexen entre eles non é un bo exemplo para seus fillos e fillas. Preocúpame o fanatismo que existe entre a poboación alrededor deste deporte. Os futbolistas están sobrevalorados e se cadra esas cantidades astronómicas de cartos son as que causan esas actitudes violentas. Case todos e todas coincidimos que esta situación ten que mudar. E como podemos facelo? Algúns prohibirían o fútbol, pero tamén temos outras solucións menos radicais. Prohibirlle a entrada a xente que vai berrar cos nenos, as nenas, cos árbitros e cos espectadores. Se alguén ten este tipo de comportamento, debería ser expulsado inmediatamente. Sancionar os equipos que permitan estas accións violentas. Hai que comezar polos adultos, que deben transmitirlle aos cativos unha mensaxe de compañeirismo e non de conflictividade. O fútbol é un dos deportes máis seguidos e con maior número de aficionados, polo que ten unha responsabilidade social de educar en valores como a solidaridade, a cooperación e a deportividade. Non é suficiente con falar de paz. Temos que crer nela e traballar para conseguila. A paz só pode alcanzarse por un medio de entendemento. Un mundo mellor está nas túas mans e na túa boca. Mans para axudar, para iluminar, para quentar, para traballar. Boca para dialogar, para falar, para ensinar, para bicar, para sorrir. Abride escolas e pechade cárceres. Concepción Arenal. Vivamos libres e sen medos. O futuro depende de nós. A convivencia pacífica é a solución e o medio co que acabar un mundo xusto e respetuoso. Non fagas a outros o que non che gustaría que che fixeran a ti. Temos que ser escoitados e escoitar a todos. Temos que respetar e ser respetados. Mambo. E isto foi todo pola nosa parte. Ata aquí o programa do CEP Carlos Casares de Alxén, de Salvaterra de Miño. Celebrando o Día Mundial de la Radio con Ponte nas Ondas. Ata outra. Adeus. Magnífico traballo dos rapaces do cole Carlos Casares de Alxén de Salvaterra. Estupendo traballo radiofónico. Como nos gusta Ponte nas Ondas, como nos gusta ter isto cheo de mozos que ben o pasamos. Temos que facer un pequeniño alto para a publicidade da emisora. Despois falaremos con Santi Veloso desta iniciativa de Ponte nas Ondas. Máis tarde teremos xa outros coles convidados. Radio Municipal de Tui. Feliz inverno. We interrupt this program for an importance bulletin. 13 de fevereiro é o Dia Mundial do Rádio. Juntos com a Unesco, celebramos o rádio e como ele molda nossas vidas.